Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lera, lera, leriña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes, que ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Lela, lela, leliña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes, e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Lela, lela, leriña, porque eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes, e ten compasión de mí. Sen ti non podo vivir. Sen ti non podo vivir. Autoridades, premiados, señoras e señores, moi boa tarde teñan, unha tarde calurosa. É un placer darlle a benvida a unha nova edición dos Premios Lois Peñanovo. Antes de nada, quero presentarlles as persoas que nos acompañan na presidencia: don Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua da Xunta de Galicia; don Jorge Cubela López, deputado de Cultura en representación da Deputación de Pontevedra; don Diego Moreira Álvarez, concelleiro en representación do Concello de Soutomaior; dona Cristina Varela García, secretaria interventora do Concello de Sermade, en Lugo; e don Xosé González Martínez, presidente da Fundación Lois Peñanovo e do colectivo Galeguizar Galicia. Moitas grazas a todos pola súa presenza. Un ano máis, reunímonos para recoñecer o labor de quen traballa para facer do galego unha lingua útil e de prestixio socialmente. Hoxe seremos testemunhas do traballo firme e decisivo dos nosos homenaxeados, a asesoría xurídica da Deputación de Lugo, un exemplo de como o dereito pode ser exercido en galego sen ningún tipo de complexo. Dona Esther Estevez Casado, que co seu programa Dígocho eu,
Consegue achegar o galego con humor a unha ampla franxa social da sociedade. E do Miguel Anxo Seixas Seoane, que coa súa monumental biografía sobre Castelao fainos ver que non temos futuro se non hai raíces que nos sosteñan. Ao longo destes 29 anos premiáronse multitude de persoas, concellos, proxectos, publicacións que, utilizando a lingua galega, irradiaron galeguidade en diferentes ámbitos sociais, promovendo avances na defensa da lingua galega. Porque a nosa lingua é moito máis ca unha ferramenta de comunicación, é a esencia do que somos, o fío que nos une co pasado e nos proxecta cara ao futuro. Porque o futuro da nosa lingua construíse a cotío, cando eliximos a lingua coa que falamos no médico, no supermercado, no banco, na igrexa, facendo xestións nas administracións públicas, cando eliximos produtos etiquetados en galego nos andeis dos supermercados ou cando recordamos os nosos seres queridos. Porque galeguizarse é decidir, é escoller, é exercer. E se podemos escoller, por que non escollemos en galego? Continuamos a reivindicar o valor do galego no ámbito público, especialmente nas administracións, onde a súa presenza debería ser garantida de xeito exemplar. Porque unha lingua necesita espazos de uso e, por suposto, que necesita respaldo institucional, pero, sobre todo, o que necesita é ser falada con naturalidade e orgullo por moitas persoas de todas as franxas sociais. Porén, os datos nos describen outra realidade. Un terzo da mocidade, menor de 15 anos, afirma non saber falar galego e só un 16% utiliza a lingua de forma habitual. Datos preocupantes que deberían facernos reflexionar. Porque cada acción, por pequeniña que sexa, conta. Cada decisión, cada conversa, cada documento escrito en galego pode garantir o futuro da nosa lingua. E aquí temos que falar da responsabilidade individual, porque a responsabilidade é de cada quen, e iso é a semente que garante a transmisión colectiva da nosa lingua. Ten a palabra a continuación Xosé González Martínez, presidente do colectivo Galeguizar Galicia, incansable traballador pola lingua galega que nos fixo soñar hai moitos anos con esta iniciativa, non quere que diga nada, que hoxe é unha realidade. Autoridades, señoras, señores, que asisten a esta nova edición dos Premios Peñanovo. Amigas e amigos que nos acompañades. Nunha das súas colaboracións publicadas en El Pueblo Gallego, Peñanovo dicía que o mal da perda da galeguidade na sociedade residía, en boa medida, nos propios galegos. El botaba man da historia referíndose a Espartaco, aquel dirixente romano que quixo liberar os escravos. Non comprendía que os que vivían aferrollados en dereitos non comprendesen a necesidade de liberárense dunha vez e por todas. E por qué? Porque os escravos non querían cambiar de estatus, só querían que os seus amos os tratasen algo mellor. Hai moitos galegos que desbotan a autoestima como un mecanismo para mantérense dignos na vida. No caso da Galicia actual, o debate sobre a perda de falantes céntrase equivocadamente, ao meu xeito de ver, resumindo o problema nun perigoso reducionismo que non ten fundamentos. Hai nos que pensan que a responsabilidade é dunha institución nada máis. E o problema ten a súa complexidade, porque as responsabilidades están moi repartidas. Se xerarquizamos esas responsabilidades, teríamos que citalas así. En primeiro lugar, todas as institucións. E, en primeirísimo lugar, a Xunta de Galicia. Pero cando falamos de institucións, en Galicia falamos de moitas máis administracións e entidades que non é a Xunta únicamente. As leis que recoñecen dereitos e deberes, coñecémolas todos. Os poderes públicos teñen obriga de fomentar a lingua en todos os ámbitos sociais. Xa que logo son todas as institucións públicas, Xunta, concellos, deputacións,
e demais órganos dependentes deles. Mesmo a administración periférica ten obrigas no tema da lingua. En segundo lugar, a sociedade no seu conxunto, entendendo que forman parte dela todas as organizacións sociais, chámese partidos políticos, sindicatos e outro tipo de entidades, e nomeadamente as persoas, tanto en canto, forman parte desas entidades. Persoas individualizadamente, porque son suxeitos de dereitos que deben exercer e que nunca exercen, como direi a continuación. Se a sociedade civil non asume os dereitos que lles conceden a Constitución, o Estatuto de Autonomía, a Lei de Normalización e outras que regularizan os dereitos, podemos facer unha reflexión. Cantos galegos e galegas exercen a galeguidade a tempo completo? Eu, cando falo de tempo completo, diferencio do tempo parcial. Hai moitos galegos que exercen a galeguidade a tempo parcial, asistindo a actos como estes ou outros, pero a tempo completo, na vida familiar, no traballo, no ámbito laboral, non. Se os escravos non se sumaron ao movimento libertador de Espartaco, no tema da lingua podemos establecer certos paralelismos. Por exemplo, a Lei de Normalización Lingüística de 1983 establece dereitos, mais os cidadáns do país, nas súas esferas persoais, non os invocan. Cantas persoas decidiron galeguizar os seus nomes e apelidos deturpados? É unha decisión persoal que as leis amparan, que ningunha institución pode obrigar a unha persoa a que galeguice o seu apelido ou o seu nome. É unha decisión individual e persoal. Pero reparen vostedes nas candidaturas políticas e sindicais e observarán as contradicións entre o que manifestan públicamente nos seus discursos e as condutas dos que figuran neles ostentando apelidos e nomes castelanizados e apelidos deturpados, Lajes, Seoajes e cousas semellantes. Cantas persoas acoden ás notarías para tramitar en instrumentos xurídicos solicitando que se redacten en galego? Esta é unha decisión persoal. Os datos estadísticos infórmanos que os galegos non queren galeguizar os seus documentos xurídicos, as declaracións das danzas, a constitución das propiedades horizontais. Non queren. Simplemente, por lo tanto, estou sinalando como hai unha sumisión de facto dos galegos á cultura maioritaria. Ningunha institución pode obrigar a ninguén a que o seu testamento sexa en galego se esa non é a súa vontade, a vontade do testador. Por lo tanto, estamos falando de que estamos nunha sociedade moi débil, culturalmente, lingüísticamente. Cantos profesionais do dereito utilizan a lingua galega nas instancias judiciais, malia teren competencias lingüísticas adquiridas no ensino básico e medio, para desenvolverse ben nun procedimento judicial oral e procedimental? Pois moi poucos. Pero hai excepcións como a que hoxe van ter coñecemento todos vostedes, como é a asesoría xurídica da Deputación de Lugo. E cantos galegos e galegas requiren os servizos dun profesional do dereito para a defensa dun preito que fan a observación ao abogado de deféndeme en galego? Pois tampouco. Por iso os abogados utilizan o castelán, porque os clientes non lle solicitan que utilice o galego. Onde está a culpa? A culpa está na sociedade. Volvo a insistir, somos un país débil. E di o refrán que quen paga manda. Por lo tanto, se eu vou pagar os servizos dun abogado, o abogado ten que facer o que eu diga. El ten que poñer os coñecementos para que eu gañe o pleito. Pero ten que facer en galego porque eu son o que pago.
E cantos deles invocan o artigo 7, parágrafo 2 da Lei de Normalización que recoñece o dereito a demandar en dos xulgados e tribunais resolucións e sentenzas en lingua galega? Casi o mesmo, moi poucos. Aquí hai algún magistrado entre nós que, cando falamos deste asunto, chama a atención como determinados profesionais que ostentan a súa condición de persoas de certo galeguismo e que son progresistas, logo no foro non se diferencian dos que chaman eles conservadores, teñen o mesmo comportamento. Alumean as candeas no mar e na terra, entoamos en cadeas o cantar que nos alenta. Por aquelas que loitaron e que non tiveron medo, polas que non se arreglaron, rexeitamos o segredo. Xa o dicía Castelao, xa o dicía aquel valente, que non enterran cadáveres, o que enterran ese dente. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, cante fai resoar a memoria. Agora imos a prender toda a luz e as candeas, non deixemos que esmoreza este lume que alumea. Se soubera que voando había na chacadea, pasaba a vida cantando que así medran as ideas. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, cante fai resoar a memoria. Cantamos agora e sempre, nunca vos esqueceremos. Xa está plantada a semente e con ela venceremos. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, cante fai resoar a memoria. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, cante fai resoar a memoria. Ai, acorda, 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 compañeira, chegou a hora. Ai, acorda, xentiña nova, cante fai resoar a memoria. Eva María Martínez Adega é profesora de Lingua e Literatura Galegas, tampouco me deixa falar, porque xa teño aquí ao lado. É unha firme defensora do noso patrimonio inmaterial. De feito, a súa nai é unha das Malvela. Coa súa sensibilidade e coñecemento, formou parte do xurado desta edición e ela dará lectura á acta do xurado. Despois de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordan conceder os premios nesta edición Asesoría Xurídica da Deputación de Lugo, iniciativa valente na práctica xurídica dunha institución pública.
Composta por 7 profesionais do dereito, utiliza exclusivamente o galego nos procedementos xudiciais da Deputación e dos concellos da provincia. O xurado destaca o carácter innovador desta posta que racha coa tradición desgaleguizadora do ámbito xurídico, abrindo camiños e acreditando a súa capacidade para artellar un exercicio xurídico rigoroso, moderno e plenamente normalizado. Un exemplo claro de como a vontade individual e o compromiso institucional poden provocar unha mudanza estrutural nun ámbito resistente á galeguización. Dona Esther Estévez Casado, xornalista e comunicadora galega recoñecida polo seu compromiso coa lingua, especialmente como presentadora de Dígocho eu, proxecto breve, pedagóxico e creativo que triunfa nas redes sociais. Con milleiros de seguidores e de visualizacións, contribúe a facer do galego unha lingua moderna, útil e de prestixio. O xurado salienta a súa capacidade para conectar coa xuventude e promover orgullo e pertenza arredor da lingua. O seu labor constitúe un modelo de compromiso co idioma, así como unha ferramenta fundamental para a revitalización do galego no ámbito digital e audiovisual. Do Miguel Anxo Seixas Seoane, doutor en Historia da Arte Moderna e Contemporánea, é un dos investigadores máis salientables da intelectualidade galega. Destaca pola súa profunda dedicación á figura de Castelao, símbolo esencial da identidade nacional galega, culminado coa súa tese Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, biografía dun construtor da nación. A obra máis rigorosa publicada ata o momento sobre o insigne galeguista. Desde 1984 forma parte da Fundación Castelao, que actualmente preside, impulsando a súa revitalización e reforzando o seu papel como axente dinamizador da memoria colectiva e da cultura galega. Na alma se me cravou a raíz do teu querer, mentres no mundo vivire, outro amor non hei de ter. O cariño que te teño, inda ti non sabes ver. Poida haber quen queira tanto, pero máis non hai ninguén. Dame da pera que comes, da mazas ou un bocadinho, dame da boca unha fara, do corazón un cariño. Teño sono, a cama me vou deitar. Quen anda por fora anda, que non me podo falar. Rosiña do mes de maio, que che levou a calor. Un mociño mariñeiro, con palabriñas de amor. Dame da pera que comes, da mazas ou un bocadinho, dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Na alma se me gravou a raíz do teu querer, mentras no mundo vivire, outro amor non hei de ter. Dame da pera que comes, da mazas ou un bocadinho, dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Dame da pera que comes, da mazas ou un bocadinho, dame da boca unha fala, do corazón un cariño. Habemos bailar na punta do pé, se ti queres prenda, vémonos ben, dareche unha rosa máis un cariño.
Beatriz Varela Morales, que sempre me confundo, é técnica de educación no Concello de Santiago, unha pedagoga que defende con forza a identidade e a cultura do país. Ela fará a louva de Miguel Anxo Seixas Seoane. Se hai unha tarefa nobre na vida pública e intelectual, é a de reconstruir a memoria dun pobo sen deformala, sen idealizala, mas tampouco sen ocultala. E iso é o que fixo Miguel Anxo Seixas ao longo dunha trayectoria exemplar. Poñer luz onde había esquecemento, orde onde había fragmentos, voz onde tantas veces houbo silencio. Miguel Anxo é historiador e investigador rigoroso e infatigable, pero é tamén e sobre todo un cidadán ao servicio do país. Unha forma de compromiso coa verdade, coa lingua e coa cultura galegas. As súas liñas de investigación afondan na intelectualidade galega, que ten o seu máximo expoñente no ano 2017, cando defende a tese doutoral titulada Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, biografía dun construtor da nación, que representa un fito na nosa historiografía contemporánea, donde foi poñendo peza a peza a vida dun símbolo para Galicia. Ao longo de máis de 20 anos, mergullouse nos arquivos, nos epistolarios, nos documentos públicos e privados de Castelao para ofrecernos por primeira vez unha visión integral da súa vida, do seu pensamento e da súa acción política e cultural. Por iso, hoxe, Miguel, cando recibes este premio Lois Peñanovo, recoñecémosche non só unha trayectoria profesional, senón unha actitude vital, a de quen pon o coñecemento ao servicio da cidadanía. Porque o teu labor non é só académico, senón tamén profundamente político no sentido máis nobre do termo. Contribúes a formar cidadanía, a consolidar identidade, a fortalecer o autogoberno do coñecemento. En ese traballo monumental, fixeches tamén unha ofrenda ao país, unha ponte tendida entre xeracións para poñer en valor os sinais identitarios e outras moitas vertentes de coñecemento. Propostas en forma de libros, artigos, investigacións, exposicións, publicacións didácticas que serven para alentar a curiosidade polo coñecemento histórico e polo descubrimento do noso pasado, que nos axudan a reflexionar sobre o que somos colectivamente. Neste acto de celebración queremos expresar non só a nosa admiración, senón tamén a nosa gratitude colectiva. Parabéns por este merecido recoñecemento e, sobre todo, grazas por deixarnos un legado que acrecenta o noso ben común. O deputado provincial de Cultura, don Jorge Cubela López, entregoulle o premio a don Miguel Anxo Seixas Seoane, que no seu discurso de agradecemento fixo un repaso polas vicisitudes da lingua galega a través dos séculos. Pensei que era unha ocasión moi acaída porque neste castelo dame pé para que celebremos as nosas vitorias, os nosos triunfos, as batallas que levamos gañadas desde hai centos de anos e que a veces son esquecidas e moitas delas ímolas recordar xuntos. A esta terra do Finisterra achegáronse unhas xentes coas súas linguas, coas súas voces, coas súas palabras, cos seus cantos, e aquí asentaron. Vieron logo outras que tamén aquí viñeron comerciar, por terra e por mar. E todas axudaron a ir etiquetando o mundo que o rodeaba. Todo o que ían foron o nomeando e foron poñéndolle unha etiqueta. A árbore que nacía cabo do río chamáronlle a meneiro, ou aveneiro. Unha palabra que ainda sigue con nós, unha palabra prerromana. As pedras que eran duras chamáronse croios ou coios. E seguiron así nomeando todo o mundo que o ia rodeando. E así, desas palabras, moitas perdéronse de vez, moitas ainda siguen connosco. Veu o romano a guerrear, pero tamén veu o romano a comercializar. Veu por mar e veu por terra. E trouxonos
algunhas palabriñas, e trouxonos o latín. E co latín empezamos a nomear outras cousas que xa perderan os seus nomes, as que xa lle caeran as súas etiquetas, e outras conserváronse. Eles trouxéronos a escrita, ese prodixio, ese portento. A inscripción da Torre de Brigantium é do ano do arredor do 50. Eles trouxeron tamén os números, eles traxéronos outras bens e trouxeronos tamén outras escravitudes. Mais tarde, no ano 411, os suevos con Hermerico asentan en Galicia neste territorio. E aquí Hermerico e o seu fillo, Rechila e Rechiario, van constituir un reino, o reino suevo. E con Rechiario van expandirse por todo o Atlántico chegando ata Bética. É a expansión máis grande de Galicia. Ata Sevilla chegou o noso imperio. Alí falaban esa lingua latina, porque os suevos, inda que conservaban palabras xermánicas, xa falaban latín. Enfadáronse os visigodos e viñeron a enfrontarse con eles e derrotaron a Rechiario o ano 456 na batalla do Órbigo. Rechiario é executado en decembro do 456. Pouco despois, formando xa parte do Imperio Visigodo, ten lugar a cristianización, algo que vai formar parte do noso ser. O cristianismo vai entrar en Galicia e vai se expandir e vai ser un aliado sempre do poder. E o poder vai estar con el. E iso ten lugar con Teodomiro, xa un rei que formaba parte da cultura ou dun mundo visigótico. Con ese latín que aquí chegou, con ese amoado, mesturado na boca de todos os galegos, fixos unha obra creativa comunal, única. Dende os 600 para diante, o que falaba a xente xa non era latín, era o que ia ser o galego. Unha lingua que non se usa nos documentos, porque os documentos síguense redactando en latín, pero, sen embargo, era a lingua que falaba a xente. E esa lingua vai tardar en sair nos documentos, pero era a lingua popular que usaba a xente. Esa lingua común era a lingua que se usaba en toda a Galaecia, tanto no conventus lucensis como no conventus bracarensis. Era na Galicia, o territorio máis grande, non tan grande como cando tiñamos o reino suevo, pero era un territorio moi amplo. No ano 1093, un rei, Alfonso VI, decide dividir o territorio entre dúas fillas casados con dous condes borgoñóns, con Enrique e con Raimundo. A un doulle unha parte que era o conventus lucensis, Galicia, e outro doulle a parte do conventus bracarensis, que vai ser o futuro Portugal. O descendente do conde de Portugal, da zona bracarensis, vai se convertir no ano 1113 en rei de Portugal. E vai convertir xa esa lingua, que é o galego, nun proceso de diferenciación, vai usalo administrativamente e vai loitar por manter esa independencia que é o que ainda manteñen agora da outra banda do río. E nós quedámonos co galego e formando parte do reino de Castela e León. Pero a nova xeoestrategia desde 1231 con Fernando III é tirar cara a Toledo e tirar cara a Sevilla, polo cal a franxa atlántica perdeu protagonismo. E o rei vai intentar impoñer aos seus súbditos unha lingua única, que neste caso vai ser o castelán. Pero, curiosamente, o fillo de Fernando III, que fai esa xeoestrategia, sabe que hai unhas cantigas, que hai unhas músicas populares en Galicia que teñen moita calidade. E esa cultura oral que está a piques de perderse era importante que se recollese.
Pero antes de recollela, el decide, en torno a 1265, compoñer un libro de cantigas en loor da Virxen, un libro religioso, do que se van facer 4 copias. El compón e é o autor de parte ou da maioría desas obras que teñen música e ao mesmo tempo é consciente de que hai uns trovadores que desde o 1220 están compoñendo pezas excelentes da mellor lírica europea e que é unha pena que se perdan. E ponse a compoñer un cancioneiro recollendo esas cantigas. Ese cancioneiro vaise perder. Pero asemade, el tiña un neto que era o rei de Portugal, Dom Denis, que tamén lle copia a idea e lle vai axudar o seu fillo Pedro de Barcelos a facer outro cantigueiro recollendo esas cantigas que se perderon. Esas cantigas van ser o que nos darán no futuro o cancioneiro da axuda. Esas cantigas medievais extraordinarias que se conservan porque formaban parte da literatura oral e que se ían perder. O caso é que o galego vai seguir perdendo pouco a pouco no uso administrativo. A partir de 1450, xa os reis e os mosteiros van deixar de usar ese galego comercial, ese galego xurídico, ese galego administrativo e, dependendo das abadías de Valladolid e Casteláns, van impoñendo unhas novas culturas e van desterrando o galego da administración. De tal maneira que o galego queda escondido, culto, queda escondido nas cantigas, que se gardan neses 2 cancioneiros, e dos documentos aos poucos vai desaparecendo o galego. Gregorio Ferreiro Fente é unha voz de prestixio no eido da normalización lingüística en Galicia. Exerceu de presidente do xurado e el fará a louva de Esther Estévez Casado. Ata non hai moito tempo, ou se me permite o exceso, ata prácticamente onta noite, Galicia foi case monolingüe, como o viñera sendo durante os últimos 1000 anos. Con isto quero dicir que as xentes deste lugar do mundo realizaban as cousas realmente importantes da vida na lingua do país, ou igual que as outras xentes foran de lugares próximos ou remotos, as facían en cadansúa das 7, 8 ou tal vez 10.000 linguas que posiblemente se chegaron a falar no planeta Terra. Cousas importantes da vida son amar, conversar, traballar, soñar, comprar e vender, así como cantar o que se ama e chorar o que se perde. O ser humano non cambiou tanto desde ese onte á noite a hoxe, por máis que nos insistan no contrario. A realidade é que todas e todos nós, incluída a rapazada, amamos, conversamos, traballamos, soñamos, etc., como se leva facendo desde sempre. A única diferenza entre aquel antes e este agora é o onde e o como facemos esas cousas, que xa non é na feira, no muiño, no atrio ou perante a lareira, sempre cara a cara. Nun estudo que lín hai pouco, hai unhas semanas, afirmábase que as persoas de menos de 35 anos desenvolven o 60% da súa vida nesa rede informática mundial chamada Internet. Hoxe a batalla, esas batallas literarias as que fixeches mención, hoxe a batalla está aí, está en Internet. É dicir, a través de Internet procúranse parella, amizades, comida, información, e trabállase, e estúdase, e conversase, e viaxase, e obtense información. Velaí é onde se atopa o gran reto actual da lingua galega, as batallas ás que se refería Miguel Anxo, estar presente nese lugar e nese como impostos polo noso tempo. E velaí está a razón pola que o xurado desta edición dos premios Lois Peñanovo decidiu outorgarlle un dos premios a Esther Estévez Casado. Esta muller, moi nova aínda, leva anos contribuindo, grazas ás súas ben demostradas abelencias para a comunicación, a facer posible o desideratum de subir a lingua galega ao tren, ao avión, o medio de transporte que queiran vostedes da modernidade.
Pero sendo esta unha grande conquista, permítanme que lles diga que entre as moitas contribucións de Esther Estévez Casado á causa, non é precisamente a menor delas a de demostrar en todos os seus programas, digo eu, apuntamento lusófono, etc., que o galego é unha lingua válida e útil para calquera función, para calquera actividade e para calquera tarefa da vida neste momento concreto da historia. Moitas grazas, Esther, pola túa valiosísima contribución á causa da lingua galega, que é a causa de todas as persoas que estamos hoxe aquí, ofrecéndoche o noso aplauso. Don Diego Moreira, concelleiro no Concello de Soutomaior, entregoulle o premio a dona Esther Estévez Casado, quen explicou a sorte que tivo en ser educada en galego pola súa familia, porque hoxe é a única lingua que lle permite ser tal e como é. Boas tardes. Bueno, moitas grazas por esas palabras tan bonitas antes de nada. Grazas polo recoñecemento. Grazas por escoller tamén este sitio que me encanta. Está sendo unha tarde moi bonita. Bueno, antes de empezar o acto, estábamos aí en conversa, estábame preguntando que de onde ven a miña querencia pola lingua. Inda que xa se dixo aquí, vou recordar, porque sempre aproveito cualquier acto público para recordarlle a xente que non son profe, nin filóloga, nin nada, vale? Porque, bueno, pues sobre todo a rapazada, pero bueno, en xeral a xente, como sempre ando aí, son eu a que anda corrixindo, pois pensan que teño eses estudos e gustame recordar que non, que eu son comunicadora e, bueno, pois no caso digo eu dedícome a comunicar sobre o galego e, bueno, pois esa é a miña profesión. O que fago é, que me encanta, é aprender todos os días sobre o galego e intentar, pois eso, melloralo todos os días. Eu, claro, si penso de onde me ven esa querencia, a día de hoxe podo telo un pouco perfilado, pero claro, hai unha traxectoria, hai cousas que de pequeniña eu non era consciente e que hoxe que eu vexo como un privilexio. Eu son de Verín, Verín está ali abaixo, ao sur de Ourense, aparte de ser unha zona tamén moi privilexiada, porque estamos aí casi na fronteira con Portugal, pois é unha zona que, inda que agora menos, pero sempre, sempre se escoitou moito galego. Eu medrei e hoxe podo dicir que é unha sorte ter medrado ali, porque medrei rodeada de galego, a miña familia sempre me falou en galego, e hoxe pois vexo como unha sorte, daquela pois era o meu día a día e non era consciente. Bueno, toda a miña vida social era en galego. Teño que dicir tamén, que isto gustaba moito dicilo cando vou aos colexios, porque os nenos teñenme como nun pedestal de profesora máxima do galego, raíña do galego e demais, pero eu tamén teño un camiño vital e aquí tamén saliu o tema de cambiar do galego para o castelán, como influen pois as amizades e demais. Eu de pequena, en primaria, toda a miña clase falaba en castelán e eu era unha delas. E despois salía para casa e falaba en galego, e así andaba cambiando, eu non lle buscaba o porqué, simplemente, pois como todo o mundo facía eso, pois eu tamén o facía. Despois fun collendo como máis consciencia e no instituto xa deixei de cambiar porque eu mesma me din conta de que non era necesario o cambio porque nos entendemos perfectamente e porque desto son máis consciente agora porque pa min o galego, máis alá de que é unha ferramenta para comunicarnos, eso por suposto, que nos leva a moitas partes, pero pa min é a única lingua que me permite ser eu ao 100%. É a forma de expresar a miña personalidade, non sei, de quen aprendín eu o galego, pois transmitironme o humor en galego, a forma de relacionarse en galego, e hai cousas que eso non se pode traducir a outro idioma. Entón, esa é como a miña esencia, a nosa esencia, igual que o é, por exemplo, pois, ca música ca que medrei, que tamén estou moi contenta de que estén aquí as Malvela e Uxía, porque a música, a cultura faime sentir o mismo que o galego, faime sentirme conectada e ter ese sentimento de identidade 100%, de poder eu ser o 100%, que cualquier outra música, cualquier outra lingua nunca me vai permitir. Entonces, eu creo, así, despois de darlle voltas á cabeza, a día de hoxe, despois desa traxectoria, bueno,
quedeime no instituto, non? Despois do instituto estudei xornalismo, que iba aí ca historia. E, bueno, pois, despois de acabar xornalismo, xa comecei pouco despois na TVG con este proxecto do Digo Show, e que gracias a eso que me viñeron outras moitas oportunidades maravillosas. Bueno, pois o que quería dicir era eso, que a reflexión que saco é que máis que unha forma de comunicarnos, que obviamente é o que é a lingua, para min é a forma de ser eu ao 100%, a todos os niveis. Eu síntome moi privilexiada de poder traballar na Televisión de Galicia porque me permite manter a miña lingua no traballo, porque se estuvera, eu que sei, por aí fora, seguramente non podería usala, pero bueno, ca miña profesión sinto que temos unha responsabilidade, porque a xente que poñemos a cara na tele, pois temos a responsabilidade de transmitir o mellor posible a lingua, e tamén con todo o cariño, e iso é o que intento eu todos os días, en cualquiera dos programas nos que me vexades, pero volvo ao mismo, é unha responsabilidade fácil, porque inda que eu non me tuvera dedicado a isto, creo que a miña vida iba a ser igual, porque o galego é o meu día a día, uso-o pa todo, comentábase antes o do mundo digital, as redes sociais e demais, pois, por suposto que sí, hoxe en día a nosa vida, a miña moitísimo, porque a miña vida está en internet, o meu traballo, ademais, está nas redes, e aí tamén está o galego, claro que ten que estar. Non hai moita máis volta que darlle, porque para min é a miña normalidade, o meu día a día, e, bueno, pois, eso é o que intento eu transmitir co meu traballo, e transmitir sobre todo aos nenos e as nenas cando vamos por aí a gravar aos colexios, de que, bueno, o amor que eu lle teño á lingua, o orgullo que eu sinto de ser de aquí e de poderme comunicar na nosa lingua, e, bueno, sempre lle digo, vexo que vin por aí que tamén hai algún, bueno, creo que hai por aí algún rapaciño pequeno, así que tamén aproveito para dicir o que digo nos colexios, que non ocupa lugar na cabeza saber máis linguas. Entonces, inda que no colexio vos estén falando en castelán e vos faledes castelán, hai espacio para aprender o galego e ides ganar moitísimo, para min é unha riqueza, así que, bueno, cuanto máis poidades aprender, millor, e xa veredes que cando pasedes esa traxectoria que pasei eu, e cando se xades máis maiores, veredes como sí que de verdad era, pois eso, unha riqueza e, bueno, pois un orgullo grandísimo poder falar en galego. Dona Cristina Varela é secretaria e interventora de Administración Local, abogada comprometida coa defensa da lingua galega no eido xurídico e forma parte da Irmandade Xurídica Galega. Será ela quen faga a louba da asesoría xurídica da Deputación de Lugo. Boas tardes a todas e a todos, autoridades, compañeiros e compañeiras, amigos e amigas e público en xeral. Téñome por honrada de trasladar, en nome da magistrada Sandra María Piñeiro Vilas, unhas palabras de admiración respecto e afecto neste acto de homenaxe á asesoría xurídica da Diputación de Lugo, galardonada este ano co Premio Lois Peñanovo pola súa exemplar galeguización da práctica legal. A presidenta da Audiencia Provincial de Lugo, que hoxe mesmo tomou posesión solemne do seu cargo, lamenta fondamente non poder acompañar persoalmente neste acto tan significativo, mais quere facer presente a súa voz e, sobre todo, a súa gratitude por medio destas liñas. É para min unha honra e unha fonda alegría celebrar este recoñecemento que vai máis alá dun galardón. Celebramos un compromiso, unha convicción e unha tarefa silenciosa que se converteu en acto de xustiza social e de dignidade institucional. A asesoría xurídica da Deputación de Lugo é desde hoxe merecedora do Premio Lois Peñanovo, non só polo feito de usar o galego, senón por facer da nosa lingua unha ferramenta de traballo, de servizo público e de equidade democrática. Lonxe queda xullo de 1920, cando Lois Peñanovo tomou posesión da súa acta como concelleiro do Concello da Coruña e con el soou por primeira vez o galego no Salón de Plenos. Foi un xesto simbólico, mas tamén profundamente político. A nosa lingua entraba na casa común da representación pública. No seu mandato, fixo ondear por vez primeira a bandeira galega no edificio consistorial e iniciou o uso do galego na administración local. Así comezou, con dignidade e determinación, o longo camiño da normalización lingüística institucional. Hoxe, máis dun século despois,
A Asesoría Xurídica da Diputación de Lugo recolle esta herdanza e dalle continuidade. Faino con rigor, coa profesionalidade que require o servicio público e co convencemento de que o galego non é só memoria, é ferramenta de traballo, é lingua de dereito e é garantía de igualdade para a cidadanía. Nun tempo no que falar galego nos espazos oficiais aínda require decisión, valentía, esforzo e convicción, esta asesoría demostrou que a galeguización non é unha concesión, senón unha obriga moral e legal con este pobo. Fixérono dende a humildade do día a día, redactando ditames, informes e escritos xudiciais e usando a lingua que nos une e define nas súas intervencións orais perante xulgados e tribunais. Permitídeme facer neste acto unha mención especial a Valentín Lago, xefe da Asesoría Xurídica. Fago desde o profundo respecto e admiración por ser un dos impulsores firmes e discretos desta transformación. Grazas, Valentín, pola túa visión e polo teu compromiso coa lingua. Grazas a ti e ao teu equipo por facer do galego non só unha opción, senón unha norma de calidade e proximidade. O voso traballo é unha proba de que o galego non é só para o cotiá, para a poesía ou para a escola, de que o galego non debe recluírse na cultura ou na intimidade, senón que tamén o galego vale para o dereito, para o rigor, para a defensa das institucións e das persoas. Lois Peñanovo, Carlos Casares, Alexandre Bóveda, Ramón Piñeiro ou Méndez Ferrín soñaban con ver un país no que a nosa lingua fose instrumento de goberno, de legalidade e de xustiza. Vos estades a facer realidade ese soño. Hoxe, coa labor da Asesoría Xurídica da Diputación de Lugo, vemos ese pensamento convertido en realidade viva e concreta. Parabéns, moitas grazas e que este premio sexa semente de futuro para que cada vez sexan máis as institucións que, como a vos, entenden que o galego é lingua que sabe ser ferramenta de xustiza. Pecho esta sentida e modesta louva con agradecemento e esperanza polo exemplo da Deputación de Lugo, polo seu compromiso e por amosar que é posible facer país dende o rigor e a lingua propia. Ata aquí as palabras de Sandra, que trasladei, pero non quero deixar pasar a oportunidade que hoxe me brindaron para trasladar tamén as miñas, pois, como secretaria interventora do Concello de Xermade, na provincia de Lugo, teño coñecemento directo do esforzo galeguizador que ven facendo a Asesoría Xurídica. Unha transformación que comeza na xurisdicción social, en concreto no xulgado número 3, e que se estende á xurisdicción contenciosa e a penal. Segundo puiden saber de fontes fidedignas, a confluencia de profesionais da xustiza nun momento determinado na provincia de Lugo foi chave para iniciar este proceso de normalización da nosa lingua na práctica xurídica, non só na Diputación, senón tamén da práctica totalidade dos municipios lucenses aos que as letradas e letrados da asesoría xurídica representan nos xulgados e tribunais. Parece lóxico que un procedimento administrativo tramitado íntegramente en lingua galega no seo da calquera administración local tamén sexa defendido na nosa lingua diante dun tribunal. Pois a bofe que non é. Porque que saibamos, este acto de coherencia só está facendo a Asesoría Xurídica da Diputación de Lugo, que dirixe Valentín Lago. Se unha das funcións máis relevantes que teñen as diputacións provinciais é a asistencia aos pequenos municipios, teñamos en conta que en Galicia 2/3 dos municipios, é dicir, 202 dun total de 313, teñen menos de 5.000 habitantes, xa nos podemos facer unha idea da trascendencia que tería que este acto de coherencia fose secundado polas asesorías xurídicas provinciais da Coruña, Pontevedra e Ourense. Gracias, Valentín Lago, Antonio Otero, Mónica Jiménez, Marcos Quiñoá e a todas as persoas que traballan na asesoría xurídica da Deputación de Lugo a prol da normalización da nosa lingua no ámbito xurídico por facerdes o dereito e, por ende, a xustiza máis nosa. Don Valentín García Gómez, secretario xeral da Lingua, entregoulle o premio a don Valentín Lago González, director da Asesoría Xurídica da Deputación de Lugo, quen compartiu co presidente a recollida do premio facéndolle entrega da insignia de prata dos premios Peñanovo. Permítanme que as primeiras verbas, como non pode ser de outro xeito, sexan hoxe de agradecemento á Fundación, ao xurado, que otorgou os premios. Agradecemento que quero trasladar en nome da Deputación Provincial, do seu presidente José Tomé, que nos acompaña hoxe, e tamén en nome do equipo dos que integramos a Asesoría Xurídica Provincial de Lugo, mención que xa se acaba de facer por a persona que fixo a louva, que lle agradezco de todo o corazón, citando os meus compañeiros, porque este é un traballo colectivo respaldado pola vontade política dunha institución, e é certo, e quero destacalo,
cuestión a que logo me referirei de forma moi breve. Parabéns, por suposto, aos compañeros premiados que me acompañan en este acto, a dona Esther e a don Miguel Anxo, polas súas verbas, pola súa intervención e por os seus méritos, dende logo, moi superiores. Eu son, un representante, un funcionario público, letrado, director en este momento da asesoría xurídica. Lles vou a contar algunha cousa para que se den conta un pouco do perfil, pero o que veño aquí a representar é un traballo colectivo feito desde unha institución pública. Decía que é para mí unha honra como director e letrado asistir a este acto e recoller o galardón do premio Luís Peñanovo outorgado este ano 2025. E se decía antes, en este fermoso patio de armas do Castelo de Sotomayor de Pontevedra, que eu non coñecía e que o primeiro collín medo cando cheguei polo calor, pero que ahora mesmo se foi poñendo unha tarde perfecta e en fin, é un marco incomparable. Felicidades, de verdade, aos que organizades, aos que escolledes o acto. Despois da intervención de Cristina, a louba que fixo, tamén das verbas que nos traslada a magistrada que hoxe pola mañá acompañamos, aí vexo por ali magistrados, o presidente da Diputación, máis xente que acompañamos a presidenta da Audiencia Provincial de Lugo, dona Sandra Piñeiro, eu non debería engadir nada máis despois do que acabas de decir, posto que a louba é perfecta. Limitarme a dar as grazas e estar calado. Pero, bueno, xa sabemos que un abogado, un letrado, pois nos vai falar. En calquer momento, pois, bueno, temos fama de darlle o pico. É unha broma, pero von a seguir falando un pouco. Non quero estenderme, pero hoxe, a línea dos discursos que se fixo, escuitei con moita atención, como non pode ser outro xeito, a Pepe, permítanme que o tutee, polo cariño que lle teño. Comparto todo o que dixo, pero hoxe eu aquí quero lanzar unha mensaxe moi breve, pero sí certamente unha mensaxe optimista sobre o futuro da nosa lingua no eido xudicial. Van pensar vostedes, e con razón, que é un atrevemento, e o é. Pero me poden creer que teño defendido causas no xulgado con menor argumentación, e a veces as teño ganado. Entonces, creo que teño argumentos para facelo hoxe en este acto solemne. Que me fai pensar no optimismo? Pois non serei eu, por certo, quen diga que isto está feito, non. Nin que diga que non vai haber atrancos, porque os vai haber. Queda moitísimo que facer, é certo. Pero contamos con exemplos do día a día que abren unha esperanza no que nos une como país, que aquí se dixo e se repetiu en varias ocasións, na nosa capacidade para salter calquer valado. Estón vendo este precioso muro, pois calquer valado. Eu creo no esforzo colectivo, de verdade. Na Deputación Provincial, así o creemos, o propio presidente. Tamén as asociacións das que teño a honra de formar parte. Para min, o colectivo Galeguizar Galicia é sempre un referente no meu día a día. A Irmandade Xurídica Galega, por suposto. Quero comentarlles, porque creo que non se dixo por parte de José, que ten toda moitísima máis información que a min, tamén estaba o meu tocayo Valentín ese día, pero a Irmandade Xurídica celebramos, fai uns días, a Asamblea Anual. Tiven a honra de participar como irmandiño que son. Se conseguiu materializar un acordo que me van permitir todos vostedes que eu cite como un fito histórico. Un verdadeiro fito. Por fin, despois de moitas negociacións, de moitas loitas, de moitas horas de picar pedra, como esos canteiros de Pontevedra que sabían que había que dar, e un día fendía a pedra, pero sabían que os golpes estaban ben asentados e sabían onde había que golpear e nunca perdían esa vontade, esa ilusión, esa proactividade. Pois, finalmente, despois de moitas loitas feitas por a Irmandade, se logrou que o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia asignaran un convenio para introducir a lingua galega no programa informático Atenea, respondendo así a unha demanda de boa parte de funcionarios, de xuíces, fiscais, operadores xurídicos, tal e como acreditamos 300 mulleres e homes que están algúns hoxe aquí presentes,
que deron un paso adiante e asinamos un documento que logo se presentou, que presentou o presidente da Irmandade Xurídica Galicia, Irmandade Xurídica Galega, Xoaquín Monteagudo. Anoten a data, 2025. Estamos ante un fito que mudará para sempre a galeguización xudicial. É unha vontade colectiva que non ten e non pode ter volta atrás. Vou citar a unha persoa que me precedeu no uso da palabra, o presidente desta fundación. Nun libro que se elaborou, que se escribiu, cando foi o 35 aniversario da primeira sentencia en lingua galega, falou dos fitos históricos. E sinala que todos os fitos históricos teñen razóns que os explican. Foron sempre motivados por feitos previos, unhas veces pola intervención social e outras por implicacións de persoas desexosas de provocalos. En todo caso, o que agora nos importa é salientar a importancia que ten a vontade individual ou colectiva nas grandes transformacións sociais. E citaba José, Pepe, como fitos históricos a primeira vez que se utilizou a lingua nun documento xurídico alá polo 1228, se me equivoco, darlle a culpa, porque que a cita é del, xa choveu, cando Afonso IX de León outorga o foro do bo burgo de Castro Caldelas. Tamén as escrituras notariais dunha venda en Olives no ano 1527 e un foro e unha licencia no mosteiro de San Clodio en 1532. E tamén, por suposto, como non, o 27 de marzo de 1985, cando a Sala do Contencioso Administrativo da Audiencia Territorial da Coruña, que así se chamaban daquela estes tribunais, ditou a primeira sentenza en lingua galega despois de 453 anos de proscripción, dícese axiña, 453 anos de proscripción nos usos xurídicos. Pois ben, agardo que este ano 2025 pase como unha data sinalada no calendario histórico dos fitos da vontade de galización xudicial a que se referiu o presidente da Fundación. Grazas, Irmandade Xurídica Galega. O terceiro motivo que lles decía para optimismo o atopo nos cambios que se están a producir en determinados ámbitos xudiciais. É verdade que se están a producir cambios no caso da provincia de Lugo. É verdade. Hoxe mesmo tomou posesión a magistrada como responsable, como xefa, como magistrada da Audiencia Provincial. Dona Sandra, toda a intervención, obviamente, foi en galego. Todo acto se celebrou en galego. Moitos dos presentes nos plantexamos. Si non houbera sido Dona Sandra, ese acto se houbera celebrado en galego? A resposta temos todos na cabeza. Non. Os seus compromisos, falou de moitas cousas, pero unha das cuestións que nomeadamente sinalou é a defensa da lingua que se vai facer dende a Audiencia Provincial. Ela como membro da Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza. É dicir, que significa isto? Pois significa que esa colectividade a que me vou referir a continuación da provincia de Lugo vai haber unha axuda moito máis. E é certo que hai unha realidade, pero non de quen humildemente está falando por moitos méritos que me votaron. Isto me supera a min. Eu son unha pequena peza máis, como lles vou a explicar a continuación. En Lugo concorren circunstancias que compre destacar, porque é de xustiza recoñecer moitos e sobranceiros méritos máis aló dos operadores xurídicos que integramos a asesoría xurídica e, por suposto, moitísimo máis aló de quen lles fala. Primeiro, sin vontade política, eu hoxe non sería o que estaría falando aquí. A vontade política, antes falamos e saliu a vontade política, clara dos operadores, de que os operadores xurídicos empreguen a cotiva lingua galega no seu ámbito profesional. No meu caso, o presidente José Tomé, que o dixo e o fixo dende o primeiro día. E o sigue facendo, como o xesto de vir hoxe a amosar este apoio público, ca xenda dun presidente dunha diputación. Todos os presentes somos conscientes. Por iso, públicamente, lle quero dar as grazas, presidente. Bueno, pois imos chegando xa ao remate do acto, pero non podo deixar pasar, antes de rematar, esta ocasión de agradecer, en primeiro lugar, o apoio recibido da Deputación Provincial de Pontevedra
nomeadamente do seu presidente, representado neste acto polo deputado provincial de Cultura, don Jorge Cubela López, que ten agora turno de palabra. Moi ben, moi boas tardes, noites xa, aínda que ao final gustaríame darvos a benvida a todas e a todos a este emblemático castelo de Soutomaior, hoxe convertido unha vez máis, gracias aos premios, Centro de Peregrinación Galeguista de todos os que estamos aquí. Académicos, representantes de fundacións culturais, representantes de asociacións, en definitiva, a todas e a todos os que hoxe tendes a grata presencia de estar con todos nós. Os premiados, os homenaxeados, noraboa, a verdade é que é un orgullo que un ano máis a Fundación volva a acertar e a concluir e puntualizar os premios en personalidades tan singulares, tan plurais ao mesmo tempo, que fan do noso país unha terra moito mellor na defensa da nosa lingua, do noso idioma, da nosa fala e da nosa cultura. No momento, na fase procedimental no que nos atopamos do acto, vou a ser extremadamente breve, compre ser xa breve. Polo tanto, dende a Diputación, goberno que hoxe represento, transmitir os parabéns do presidente da Diputación, Luís López, manifestar o seu compromiso coa lingua, coa cultura, coa xestión cultural que exercemos dende a Diputación, un goberno comprometido cos nosas sinais de identidade, un goberno comprometido coa promoción da lingua en cada unha das súas actividades, na posta en marcha de medidas de apoio á difusión en lingua galega das artes escénicas, nos festivais musicais, nos primeiros premios que acabamos de convocar de textos teatrais Castelao, en definitiva, un goberno cada vez máis con pasos dados de cara á difusión e á promoción da nosa lingua. Fíxome especial orgullo ser eu quen lle entregara a Miguel Anxo o seu recoñecemento, porque alá polo ano 56, si mal non recordo, foi un cotobadense quen ocupou a cadeira baleira na Real Academia Galega que deixou Castelao, Antonio Fraguas. Hoxe aquí, por certo, que me acompañan algúns compañeiros da Fundación a que eu tamén represento como alcalde de Cerdedo Cotobade. E, polo tanto, como alcalde de Cerdedo Cotobade, hoxe, no ano 2025, fíxome moitísimo orgullo entregarlle o recoñecemento ao presidente da Fundación Castelao, que tan ben o está a facer, que tan ben e con tanta implicación está a facer neste 75 ano en que se cumpre os 75 anos do falecemento do noso insigne galeguista e representante por autonomasia, e, polo tanto, non vou estenderme moito máis, agradecer a labor que Esther fai, sobre todo na mocidade. Eu son da xeración do Xabarín Club, vai a producir o sorriso de moita xente. Non era o mismo ver Sin-Chan en Antena 3 que na Galega, non era o mismo ver Doraemon na Galega que en Antena 3, nin era o mismo ver Son Goku en Telecinco que na Galega. Polo tanto, os procesos que contribúen á normalización da lingua na mocidade son para todas as etapas vitais. E se hoxe o nomeo é porque, seguramente, se no 90% do meu día a día falo galego, moito tería que ver naquel proceso normalizador o Xabarín Club, e, polo tanto, hoxe en día, Esther, a través das redes sociais, de internet, seguímola todos os días, e para a xente nova é moi importante ter referentes, vos referentes. Seguramente os que estamos ainda en idade de crear, de procrear, de contribuir ao reto demográfico, se temos un fillo, vai ser moi importante pensar en chamarlle Valentín, porque non hai un Valentín que non contribúa, como ben o fan dende a Asesoría Xurídica da Diputación ou Valentín García dende a Xunta de Galicia, dende o ano 2009, a por en marcha pois esas medidas tan importantes, cada un no seu centro de traballo e de referencia. Polo tanto, non me estendo nada máis. É un orgullo dicir que foi a Diputación de Pontevedra no seu momento quen financiou a beca para que Castelao pudera ir a Bretaña. É un orgullo que neste ano 2025 poidamos estar celebrando todo o que estamos a celebrar no ano das cantareiras e, polo tanto, eu creo que estamos un pasiño mellor que seguramente toda a etapa predictatorial. Así que, polos que foron, polos que somos e polos que serán, pola cultura, pola lingua e polo noso país. Quero agradecer tamén, porque hai que facelo así, porque queremos agradecer a todas as persoas e entidades que nos botan unha man para poder desenvolver un acto como este.
Agradecemento, polo tanto, ao Concello de Redondela, representado este ano por Digna Rivas, alcaldesa, e por unha ampla representación de concelleiros e concelleiras da Corporación Municipal, polo apoio logístico e humano recibido, unha colaboración imprescindible que sería imposible montar todo isto se non fose por eles. Moitísimas grazas. O noso agradecemento sempre a Valentín García Gómez, titular da Secretaría Xeral da Lingua, porque sempre podemos contar co seu apoio e hoxe se traduce nesta fermosa actuación musical. Ten a palabra agora Valentín García. Moitas grazas, moi boa tarde a todos e a todas, a todas as autoridades hoxe aquí presentes, os deputados da Deputación Provincial de Pontevedra, do Concello de Sotomayor, da Fundación Peñanovo, o presidente da Deputación de Lugo, alcaldes de Redondela, de Tui, a todos que nos acompañades, a miña compañeira, directora territorial de Cultura, a Isabel, a todos que nos acompañades nun dos actos máis contundentes de afirmación da lingua que se suceden ou que se levan a cabo en Galicia ao cabo do ano. Estes seculares muros que hoxe nos contemplan para galardoar, para apreciar e para dar valor a tres persoas ou a veces entidades que destacan por favorecer o uso da lingua, por reforzar o uso da lingua e que ao cabo de tantos anos foron pasando de tantas modalidades, deixanos ver un panorama que é a descripción lingüística que hoxe poderíamos ter, aquí xa se fixeron moitas referencias ao pasado, ao presente, e cal vai ser o futuro. Evidentemente, nunha sociedade tan cambiante como a nosa, non é fácil saber como temos que facer para que a lingua galega teña unha presencia importante no futuro. Sabemos con quen temos que contar. E xa se fixo referencia aquí moitas veces a isto. Temos que contar co pobo, cos falantes, cos que temos que optar por utilizar unha lingua ou outra, por utilizar máis unha lingua ou outra. Mirade, non vou a estenderme agora aquí con moitísimos datos, pero as últimas estatísticas o que nos din é que tendo as mellores promocións da nosa historia para poder ler, escribir, entender e falar o galego, temos un problema moi serio coa mocidade, que é que logo non o emprega, verdade? E iso ten que facernos reflexionar, dende a familia hasta as entidades públicas, hasta os profesores, hasta os momentos de ocio e lecer, transmitir esa importancia para a nosa lingua, transmitir o valor do plurilingüismo, non contrastala nunca con outras linguas, porque canto son xeracións que van ter que manexarse na súa vida diaria en moitas linguas distintas, en galego, en castelán, por suposto, pero tamén xa en inglés, en alemán, en chinés e outras que están chegando. E ese panorama que temos, pois, axudan a facérnolo máis esperanzador, máis positivo, como acaba de dicir agora Valentín Lago, con noticias como esta, que unha asesoría xurídica dunha deputación, algo que hai unhas décadas sería totalmente insólito, funcione totalmente en galego. E aí a Deputación de Lugo leva apostando, eu tamén quero agradecerllo no nome do Goberno galego e ao seu presidente hoxe aquí, con quen temos compartido moitísimos momentos, bons momentos sempre, de coordinación con respecto aos temas de lingua, moito máis alá de outras diferencias políticas que vai haber. Este é un eixe fundamental que debe unirnos a todos os galegos en nosa ideoloxía, moito máis alá de ideoloxías ou de praxes políticas. Ese ámbito da xustiza, que é a asignatura máis pendente, máis grande que ten agora mesmo a lingua galega, reforzarase, como se xa he dixo aquí, moi pronto, coa chegada do programa Atenea, que chegamos a ese acordo xa para que veña bilingüe e que funcione nas dúas linguas, en galego e castelán. É unha felicísima noticia. E é algo importantísimo no futuro desa lingua. De Esther Estévez, voulles dicir o que me ven sempre á memoria que non podo evitar cada vez que vou falar. Para min, Esther Estévez foi un vídeo que chegou un día ao meu móvil de Carlos Amado e díxome, mira isto. E abro e vexo unha rapaza novísima, bueno, nova ainda é agora, pero daquela era novísima, cun vocalismo aberto do sur da provincia de Ourense, e unha frescura inimaginable, facendo aquel, o que sería o primeiro, o prototipo dun Digo Cho Eu. Inmediatamente a resposta foi, quen é? É unha xornalista en prácticas, dime el. Eu digo, pois que deixe de facer as prácticas xa e mitide isto inmediatamente. Ese é o Digo Cho Eu, que logo ele levou ás redes, levou agora a moitos máis programas de televisión, e esa brillante e sublime carreira xornalística que xa ten a pesar da súa xuventude. Ela é filla de xeracións máis novas. Jorge Cubela dicíanos agora, Jorge Cubela, quero recordar que foi o alcalde máis xoven de España, con 22 anos chegar a ser alcalde. É un alcalde do Xabarín Club. Ben, pois, é un alcalde do Xabarín Club. Pois, Esther
é unha presentadora, unha profesionais dos medios, das redes de comunicación. Ela xa naceu coas redes, non concibe outra Galicia que non viva aí. E aí é onde temos que incidir. E temos que incidir inventando estruturas como a do constructor da nación, como Castelao, eses 3 tomos que é a biografía autorizada de Castelao. Eu sempre digo que Miguel Anxo Seixas sabe máis de Castelao que sabía Castelao mesmo. Que el mesmo que sabía moito de Castelao nos di que era un señor bastante despistado. O Castelao, verdade? Bueno, ele é capaz de dicirnos todo. Que día estivo na Asamblea de Monforte, onde é alcalde José Tomé, ou que marca era o tabaco que fumaba, ou que número era o pé de calzado que calzaba. Todo isto, se Castelao era o constructor da nación, ele é o intérprete dos planos, e podemos dicir que é un dos arquitectos desta nación. E iso son medidas positivas. Unha vez máis, estes premios acertan enormemente coa súa designación, coa música das Malvelas, de Uxía, e estes muros centenarios que nos observan, sempre baixo a atenta batuta do mestre de orquesta, o director de orquesta, que se chama Xosé González Martínez Pepe, a quen todos queremos moito, acompañado de Carmen e todo o seu equipo. De verdad, guardade todo isto na memoria, porque poderemos dicir que é un chanzo máis andando para buscar ese futuro da lingua galega que todos queremos, contundente, brillante e sublime. Hoxe, todos e todas estades axudando a que isto sexa así. Así o recoñecemos co traballo do xurado, da organización, dos artistas que cantan, a estas 3 persoas que simbolizan do mellor da nosa patria. Se houve un constructor da nación, hoxe temos que ser nós os que animen a estes constructores, a estes diseñadores, a esta xente que nos ensina que este país que un día se houve que amurallalo para facelo máis forte, está disposto a ensinarse, a sair fora das murallas, ter unha cultura potentísima e unha lingua que ten que buscar o seu futuro nun mundo cada vez máis grande e o que somos capaces de atraer a moitas outras culturas do mundo. Moitas grazas por estar aquí, no nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, moitas grazas por axudarnos a buscar ese futuro para a lingua brillante, esplendoroso e por 1000 primaveras máis para a lingua galega que nos diría un lucense ilustre que foi Álvaro Cunqueiro do Mondoñedo. 1000 primaveras máis para vos tamén. Moitas grazas.